A día de hoxe, que é o último día do mes de setembro, os traballadores globalmente se lles adeuda 3 meses de salarios e a paga este de xulio, que ao final é unha mensualidade, son 4 meses. A gran maioría. E a 3 persoas, ademais, se lles adeuda 7 meses de salario e ainda están traballando. A esperada e anhelada reforma do centro educativo Pérez Biondi deu onte un novo paso gracias á reunión que mantiveron representantes do goberno con membros e técnicos das consellerías de Educación e Urbanismo. O Grupo Municipal Socialista reclama ao alcalde José López que asuma o seu papel de rexedor municipal e execute a ocupación dos terreos necesarios para rematar a obra das beirarrúas da Sagrada Codeseda. Este domingo, día 2 de outubro, co gallo da inauguración do curso da Escola de Arte que se tendre do Concello da Estrada, vai haber un concerto nos xardíns municipais, concerto de compañía Pés de Lán. Asador parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán, talse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. Están detrás miña os despedidos iniciales do mes de xulio, e normalmente nós convocamos a roda de prensa esta, xa deste tema temos convocado outras polo ERE, pola situación, en fin, das eleccións sindicais. E a de hoxe ten que ver en base a dúas cuestións que comentar. A día de hoxe, que é o último día do mes de setembro, os traballadores globalmente se lles adeuda 3 meses de salarios e a paga este de xulio, que ao final é unha mensualidade, son 4 meses. A gran maioría. E a 3 persoas, ademais, se lles adeuda 7 meses de salario e ainda están traballando. Evidentemente, a empresa ten aprobado un ERE extintivo de 19 de agosto para 20 traballadores, dos cales ten que pagar 32 días por ano traballado sin límite e ten unha condición que os salarios adeudados teñen que pagar xuntamente coa indemnización por despido. A empresa lle ten manifestado aos 3 delegados que decidiron os traballadores que non vai a facer efectivo ERE porque necesita o personal para traballar. Eu recordo que ainda o 50% da plantilla de Galisec, neste momento sobre 47 persoas, están traballando un promedio de 10 horas, máis del 50%. Isso significa que hai traballo. Entón, eles antes de aduce que necesita o personal para traballar e que, evidentemente, non ten cartos para indemnizar, para pagar os salarios, etc. Pon a chorada justificando a crisis, non? Sin embargo, esta empresa está facturando e ten chollo, porque se non, como é posible que teña na plantilla 46 personas ou 47 e algunhas delas ten máis do 50% por existir, non? Que non fan os que fan as 8 horas porque o protestaron e mandaron por escrito, ni máis ni menos está aguantando aí, facturando. Vendeu para Portugal a 31 de decembro en plazos de 180 días 1.421.000 euros. Esta plantilla nómina en salarios son sobre 50.000 euros.
E entonces 1.421.000 euros dá para bastante. E ainda por encima está facendo transaccións, facturacións con outras os chollos que fai, e vendeu material tamén dentro da estrada, e a semana pasada de Montalvo, dunha localidade de Cuenca, para Portugal, por valores tamén de miles de euros. Temos, en algúns casos, estamos tendo albaráns e facturas de todo eso, temos documentado. Parte desa documentación, logo se falaréis, se vai a entregar, ni máis ni menos, o lunes a 9:30 a Inspección de Traballo. Fomos citados a empresa, mais nós, a semana pasada, cara a que esta situación, por meses van se acumulando, e na medida que o ERE participou en Inspección de Traballo, que salidas se lle dan, en donde meten os cartos, etc. Algunas destas facturas, evidentemente, Galisel ya se endosa a empresas do grupo, enténdase, Delega e Servilima. É dicir, que facturas en principio teñen que entrar na caixa porque están feitas os traballos como Galisel, ao final son endosadas, é dicir, se lle pasan a Servilima e a Delega. Con isto, nos leva a conclusión de que aquí a empresa está facendo ingeniería financiera entre empresas do grupo. Para que? Para colocar a Galisel en perdas, non sabemos se a empresa ten o recorrido, o que pensa facer de ir a concurso, ou non o sabemos. Desde logo, o que está claro é que tomaron a decisión de non pagar habendo cartos. Non pagar habendo cartos. E entonces, evidentemente, cando unha empresa traballa o 50% da plantilla máis de entre 9 e 10 horas, máis de 8 horas, desde logo, o 50% da plantilla. Cando hai facturación e hai ingresos, que o sabemos, e temos documentación. Cando non se paga, se endosan facturas a empresas do grupo. Estamos falando dun empresario, o Luis Gañete, o jefe de recursos humanos, o de personal, Roberto Rial, son empresarios ou son cacos. A nosa conclusión é que son cacos. Estamos aquí diante de 2 ou 3, en el responsable máis máximo de Luis Gañete, de cacos. Cacos. Despediron a estes traballadores con 20 días por despidos objetivos, nin tan siquiera lle pagaron a indemnización. Cando teñen cartos, donde os está levando? Porque o señor Luis Gañete está comprando accións, o 10%, que podemos dar logo ás empresas, está comprando participación noutras empresas. Donde está metendo a facturación e os cartos de Galisel o señor Luis Gañete? Eso tamén queremos saberlo. E evidentemente aquí a Inspección de Traballo ten moito que facer. E a Inspección de Facenda tamén vai a ter moito que decir. Entón, o esto se arregla, ou evidentemente nós teremos unha reunión cos traballadores e tamén aquí co sindicato, e despois da reunión do lunes coa Inspección de Traballo, pois ni máis ni menos decidiremos que facemos. Nós non estamos dispostos a aceptar a chamada do outro día do abogado da empresa, un tal Lino Romero, outro caco máis, e o decimos así, porque este ademais participou en Alfageme e tamén era bla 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 bla, e ao final se sabemos como está Alfageme, e menos mal que a comprou outra empresa e a ver se ten salida, que ojalá teña. Pero este Lino Romero é un caco, é dicir, un abogado que se dedica a este tipo de atrapalladas e é outro caco. Entón nos di que non ten cartos para pagar e a ver se os traballadores que o que están facendo van acumulando mensualidades. Evidentemente os traballadores teñen familias, teñen fillos, teñen pisos, algúns deles que pagar e efectivamente, algúns deles por agotamiento ao final acaban pedindo a conta e dicen, pues pasan o paro e ainda que teñen 4 meses de salarios no seu lombo, pues ala, pasan o paro e buscan vida noutro lado. Isto é o que están buscando, de asfixiar económicamente os traballadores mentras el compra accións en outras empresas e endósalle, pásalle as facturas de Galisel a outras empresas do grupo e está deixando en Galisel realmente desmantelada, vende materiales a punta pala, ingresa e donde mete os cartos, pero vaya usted a saber que eu evidentemente non o sei, pero nos intentamos que eles que nos paguen o que nos deben, porque como entendemos, cando planteamos as eleccións sindicales nos despiden ese mes de xuño a 12 personas, a 9 de aquí, máis algunhas en Asturias e tal. Cando logo seguimos insistindo, un ERE de 20 personas donde din que van a pagar 32 días e se comprometen a pagar os salarios adeudados, etc. Non pagan nada. Cando se están aumentando as mensualidades,
cando se están cobrando facturas que os sabemos, e non temos que decir por que os sabemos, pero temos incluso esas facturas, donde van os cartos? Pois evidentemente eso sabrá o señor Luis Gallete e o seu equipo directivo de Ganse. E entón nós o que queremos é que nos paguen tanto despedidos, xa que os despide que lles pague, como ni máis ni menos que os afectados polo ERE e os traballadores que están en activo teñen salarios e que lles paguen, porque cartos hai, e o sabemos, cartos hai, e a nómina, cada nómina é sobre 50.000 euros, e hai bastantes para pagar perfectamente todas as nóminas. Non te o meten, eles o sabrán, indudablemente, pero nós, como CIGA, non o consentimos. E é porque tamén na estrada, que sabemos que aquí hai empresarios e hai xente que efectivamente está na época de crisis traballando sendo seria, pois hai tamén algúns, como este señor, que non son empresarios, que son cacos, e evidentemente, e remato, nós o lunes despois deste traballo, ademais de presentar a denuncia na Facenda tamén, a extender o traballo ten que mollarse e decidiremos en asamblea a posterior se nos concentramos diante do Concello ou algo nun lugar que está por determinar que hai que falar unha plantilla na estrada e denunciar esta situación. Non podemos consentir que cacos que andan ni máis ni menos aproveitándose, financiándose os cargos dos traballadores que fai facturación, que os obrigan a traballar de desfobras o 50% da plantilla, ainda por encima non paguen e leven os cartos para outro lado. Eso non o aceptamos. E, por lo tanto, pois nós, evidentemente, como é o mundo laboral de gracia, hai que dar a cara e hai que pelearlo, nos pelearemos. Se os cabelos están dispostos, a CIGA, desde logo, está disposta. Este señor non se pode reír así dos traballadores e pasar de rositas aquí na estrada. Non pode, non pode. Teñen 4. Por qué? Porque xullo, agosto, setembro e paga extra. Son 4, bueno, pero sí, son 3 meses solidarios e unha paga extra. Pode decirse así tamén. Pero unha situación que afecta aos 47 traballadores. Afecta aproximadamente a 42. A 42, los que están en plantilla, estamos falando da plantilla, non? A 42. E logo hai 3 que tenen unha demanda a presentar de salarios que en este momento xa llevan 7 meses con este mes de setembro, non longo, que ademais hasta o abogado da empresa que empezou a ir moi gallito diante dos inspectores e que ao final casi pide perdón para que empezamos a decir datos, etcétera, bueno, o tipo veu todo arrogante e tal, e logo ao final agachou a cabeza que non lle caía ao chan por pouco, pero vamos, porque hai cousas que é así, non? Entón, estes tipos, eu non sei que pensan realmente. Si estamos nun país democrático, europeo, ou isto, non sei, que é a Conchinchina, ou é Ruanda, non sei que versión, non o sei, eu con respeto e con moito respeto á tradición histórica, pois non sei, se de la Conchinchina ou das tribus non sei que de Ruanda, que tamén son seres humanos e hai que respetalos, non? Pero, bueno, que é increíble, non? É increíble. É unha vergonza, non? Que os sectores que nos quedan vendendo desde todos os patronales, desde gobernos e os partidos que apoian este tipo de sistema, non? E que os sectores nos gobernan. O capitalismo tras este tipo de empresas pois poden carpar a súa anchas, non? Que non vai ser unha administración que de verdade pois de momento, ou hasta este momento, fixera nada. Cando supoñemos que estes tratos non son novos, simplemente que ahora incluso aproveitan esta crisis que tanto falan cando se echen a boca a chorarnos de que non teñen e que deixen de ter, e despois resulta que, como ben dice Rafael, queren aforrar gastos en traballadores, pero siguen facendo obras e contratándolos a outras empresas. Sin embargo, os obreiros de aquí non cobran. Siguen abrindo o mercado, siguen facendo sociedades, porque tamén están facendo útiles para con outras empresas, para facer tramos de autoestrada, para facer tramos do AVE, para facer incluso obras, as obras que van a haber, autorías, para outras obras que estaban a nome das empresas que non lle interesa, deixanse estar, cando son empresas que se estaban cobrando, que estaban traballando, e deixan que se caigan. Entón, obviamente, estamos falando de que este sistema permite que esta xente que non se macaco, pero eu diría claramente, esta delincuencia empresarial totalmente permitida e asumida por certas administracións, que nos está demostrando pois onde chegamos, non? O sea, o mesmo feito de non sentarse diante da inspección de traballo é que non teñen respeto absolutamente por nada. Xa non teñen respeto con os traballadores que toman
pois igual teñen respecto a unha caseta das que levan eles ou a calquera andamio, que se golpeou que non, porque seguro que levan broncas, cando unha cosa non está mal, que un compañero estea facendo 12, 14 horas, 15 horas de camión, eso non lles importa, que haxa algún accidente laboral ou tal, non consiguen queixarse de eso e tal, e sí que, por exemplo, por temas de material e tal, non? Entón, é increíble que este tipo de personal pois sexa hoxe por hoxe un empresario dos máis grandes da estrada en canto a facturación e tamaño da empresa. Despois o que se deixou facer como Teira, non? Ese polígono que teñen ali montado particular, non? Que se nos poñemos a mirar calquer tipo de lei non teria ni por onde agarrarse, non? E en principio totalmente consentido pola administración, non? E hoxe por hoxe dámonos conta do que pasa porque esta xente obviamente xa non pode máis, non? Pero onde queremos chegar é, creo que para cambiar esta crisis igual era mellor decir estes señores non metemos cartos, solucionar os problemas dos traballadores e apoiar a xente que de verdade quería crear emprego, non encher o peto, porque o está demostrando que a esta xente de lo cual que se está beneficiando é moito, porque empresas que máis que antes os cartos entran igual pero non teñen gastos, o sea que salen totalmente redondo. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan Renove de electrodomésticos e dunha financiación a túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. A esperada e anhelada reforma do Centro Educativo Pérez Biondi deu onte un novo paso gracias á reunión que mantiveron representantes do Goberno con membros e técnicos das Consellerías de Educación e Urbanismo. Así o entende o alcalde da Estrada, José López, que non dudou en marcar obxectivos na concreción desta iniciativa paralizada no seu día pola imposibilidade de otorgar licencia municipal ao proxecto. Neste senso, o rexedor apuntou que no caso de cumplirse as súas previsións, a licencia podería darse antes de que finalice o presente ano. Se é así, o proxecto podería incluírse dentro dos presupostos da Xunta para 2012, iniciándose as obras no actual curso escolar. López apuntou que o proxecto contaba con dúas trabas, unha urbanística e outra técnica. No primeiro caso, o alcalde da Estrada entende que o problema está salvado. O escollo surxe do actual vacío urbanístico no concello, cunhas normas urbanísticas transitorias que non delimitan espazos dotacionais como son os colexios. Neste caso, López apuntou que é necesario realizar unha interpretación da lei vixente urbanística. En canto ás diferencias técnicas, o rexedor sinalou que se trata dun aspecto no que todavía deben traballar os técnicos autonómicos e municipais. Na reunión de onte, moitos destes puntos de discusión quedaron solucionados. Outros están pendentes de pequenas modificacións que se esperan realizar no menor tempo posible. O alcalde estradense quixo agradecer a axilidade con que a Xunta de Galicia accedeu a reunirse para intentar desatascar un proxecto paralizado dende principios de anos, momento no que o Concello negou a licencia ao proxecto creado pola Consellería de Educación. López considera interesante establecer unha relación directa entre a Consellería, algo que permite solucionar mellor os problemas que poidan surgir. Para o rexedor, tras este encontro, todos teñen as ideas claras do que teñen que facer, polo que non dudou en calificar a reunión como esclarecedora e productiva. O proxecto de reforma e mellora do Centro Educativo de Pérez Biondi contempla a construción dun novo edificio que albergará as aulas de educación infantil, actualmente separadas do inmoble principal do centro e localizadas no edificio José Antonio, situada na avenida Benito Vigo. Estas obras terán un prazo de execución estimado dun ano, polo que, en caso de cumprirse as previsións do goberno local, podería estar operativo no ano 2013. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba.
Pecheados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. O Grupo Municipal Socialista reclama ao alcalde José López que asuma o seu papel de rexedor municipal e execute a ocupación dos terreos necesarios para rematar a obra das beirarrúas da Sagrada Codeseda. A pasada legislatura o Goberno Municipal, encabezado por José Antonio Dono, realizou todos os trámites necesarios para demostrar a titularidade pública dos terreos afectados, defendendo así os dereitos de todos os veciños e veciñas de Codeseda. Non obstante, unha paralización xudicial cautelar impediulle rematar dita obra. Agora ben, fai uns días, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia fallou a favor do Concello, dándolle polo tanto a razón a Dono e ao seu equipo. Agora a responsabilidade de goberno está en más de José López, polo que dende o Grupo Socialista pedímoslle que non prolongue máis esta situación de prexuízo para os veciños, apuntou a portavoz socialista Belén Louzao. Procede que o Concello realice a necesaria ocupación dos terreos e a súa posta a disposición da Deputación de Pontevedra a maior brevidade. O Grupo Socialista presentou unha moción instando ao Goberno Municipal a practicar a ocupación efectiva. Dita moción foi levada á Comisión de Organización, que se realizou na tarde de hoxe. Recordan os socialistas na súa moción que a finais da legislatura pasada, a proposta da alcaldía, o Pleno Municipal aprobou por unanimidade de todas as forzas políticas a realización dunha acción de recuperación dos terreos, polo que non ten sentido demorar máis o expediente. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, Centro Comercial Aberto. Quero anunciar tamén que este domingo, día 2 de outubro, o gallo da inauguración do curso da Escola de Arte que se tendre do Concello da Estrada, vai haber un concerto nos xardíns municipais, un concerto de compañía Pes de Lan. Vai a ser a 6:30, se a condicións climatolóxicas non lo permite, nos xardíns municipais. Pes de Lan é unha actuación un pouco interactiva entre os artistas e o público. É unha representación musical donde os actores e cantantes van a ensinar os primeiros pasos de baile tradicional galego, baixando ao público para incentivar e animar a xente a participar no espectáculo. Pes de Lan é surde no ano 2008 da Unión de Reputados Músicos e Bailadores e Mestres de coñecidas formacións musicais de Galicia e Portugal. Dentro deles está Leilía, Susana Seivane, ten un nome difícil, Xochilmica, Montelunai, Pulalle P, etc. Son xente moi prestixiosa dentro do mundo do baile tradicional galego. O concerto que se presenta é unha proposta didáctica dirixida por Mercedes Prieto e Monse Rivera, coa produción musical de Pedro Pascual e a colaboración como Gaudí Galego ou Celina Piedade. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio.
Ramos e Mariño. Mirar na estrada. O Sindicato Unións Agrarias vén de solicitar unha ampliación do plazo para que os gandeiros e agricultores poidan presentar as licencias para optar ás axudas enmarcadas no programa de plans de mellora das instalacións agrogandeiras. Este prazo remata hoxe venres 30 de setembro. O motivo da solicitude do Sindicato Agrario son os constantes atrancos burocráticos que están a atopar os solicitantes cando teñen que recadar toda a documentación necesaria. Así, as recentes eleccións municipais trouxeron consigo cambios nos consistorios, polo que algúns se están a encontrar con retrasos na tramitación de licencias de obras. A isto hai que engadir os problemas detectados na tramitación de certificados de impago ambiental, que tamén se están a retrasar. Por todos estes motivos, dende Unións Agrarias, solicítase unha ampliación deste prazo, xa que na conxuntura económica actual, os gandeiros e agricultores necesitan todos aqueles recursos que se poñan ao seu alcance para garantir a súa supervivencia. ITNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ITNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño de programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ITNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ITNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías. A comunidade educativa na súa totalidade está convocada a unha protesta contra os recortes da ensinanza pública que se celebrará nas 7 grandes cidades e nas comarcas o próximo 18 de outubro, como parte do segundo calendario de movilizacións pactado entre os sindicatos de profesorado. Os portavoces da CIGA Ensino, Comisións Obreiras Ensino, FETE, UGT, AMPE, STEG e CESIF reuníronse este venres co fin de estudiar os pasos que seguirán tras a primeira etapa de protestas e paros contra a reordenación do horario lectivo e a súa afectación, según aseguran, en recortes de profesorado e nunha menor atención ao alumnado dos centros galegos. En concreto, as centrais celebrarán concentracións ás 8 da tarde en espazos por determinar nas grandes cidades e de outras localidades como Foz e Vilagarcía de Arousa. Aínda que sí está confirmada a participación de toda a comunidade educativa e non só do profesorado, o obxectivo é que os pais poidan trasladar o seu rechazo ás medidas aplicadas pola Consellería de Educación, como a reordenación do horario lectivo. O calendario de actuacións comenzará durante a primeira semana de outubro, cando está prevista unha reunión coas asociacións de pais e nais para explicarlles as consecuencias dos recortes na ensinanza aplicados polas diferentes administracións. No marco desta reunión, os representantes do profesorado propondrán aos centros que colguen pancartas e cartéis con lemas relativos á defensa da ensinanza pública e sobre as súas necesidades en particular. O próximo día 11, a segunda semana de outubro, está previsto ademais a celebración de concentracións do profesorado durante as sesións de recreo en todos os centros educativos. A pesar delo, polo momento, o maior acto previsto, segundo destacan as organizacións sindicais, serán as protestas do día 18 nas comarcas e cidades galegas, a falta de outras propostas de actuacións que non quedaron cerradas durante a reunión deste venres entre os portavoces sindicais. José Fuentes, de Comisións Obreiras Ensino, destacou as propostas moi variadas aportadas polas organizacións durante a reunión e asegurou que estudiarán outra serie de medidas para compatibilizar coas xa pactadas. Entre as ideas trasladadas durante o encontro, segundo añadiu Anxo Louzao, da CIGA Ensino, encóntrase unha proposta de referéndum ao profesorado galego sobre a que todavía non se chegou a un acordo. Outro dos obxectivos será traballar na creación de plataformas en defensa da ensinanza pública. Por parte de AMPE, Julio Díaz valorou as medidas pactadas e incidiu na importancia de trasladar á sociedade de que hai unha perda de calidade na ensinanza pública e que este problema vai máis lonxe das comunidades autónomas. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán, danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros.
ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. A portavoz de Medio Ambiente do Grupo Socialista, Carmen Gallego, exixiu onte á Xunta que cumpra co seu compromiso de elaborar un plan de seca para 2012. Así o dixo no debate dunha pregunta oral en comisión na que o director de Augas de Galicia contradixo ao conselleiro de Medio Ambiente ao recoñecer que actualmente carece do demandito plan obligatorio pola lei do Plan Hidrolóxico Nacional. Lembrou que o único instrumento co que conta o goberno galego é o Plan de Abastecemento, ao que cambiaron o nome Plan Auga para parecer que estaban facendo algo novo. Lamentou que diante dos peores niveis de auga en 10 anos o goberno galego só fai as obviedades de pedir menor consumo e anunciar que se non chove haberá problemas de abastecemento e di que fai unha acción política que non está facendo. A responsable socialista reclamou ao goberno galego que explique que está pasando en Pontevedra, que está a provocar problemas de abastecemento e que medidas se están a tomar. Advertiu tamén que as actuacións para paliar o problema de auga do río Verdugo, en Vigo, é a opción con máis custo económico, enerxético e ineficiente, e reclamou que adopten medidas con menor custe e que respecten os caudais ecolóxicos. Tamén advertiu dos problemas de abastecemento en Salnés, Vilagarcía, Pontevedra, Baiona, Abegondo, Vigo, A Coruña e Ourense, de acordo co boletín hidrolóxico. Evidenciou a necesidade dun plan de seca que garanta a disponibilidade de auga, evite ou minimice os efectos negativos da seca sobre o estado ecolóxico das masas de auga, minimice os problemas no abastecemento urbano e sobre as actividades económicas. Este plan, que a día de hoxe non existe, tal e como confirmou onte o director de Augas de Galicia, deberá establecer umbrais de agravamento para situacións de seca, asegurando a transparencia e participación pública e deseñar unha secuencia de activación de medidas de mitigación. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan Renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. O secretario de Gandeiría da Unión de Pequenos Agricultores e Gandeiros, UPA, Román Santalla, dirixou as súas acusacións aos industriais españois que, segundo os datos, seguen sendo os que menos pagan pola súa leite aos gandeiros en todo o mundo, con algunha excepción como Lituania, Eslovenia, Rumanía ou Polonia. O responsable gandeiro de UPA criticou as prexudiciais manías dun sector empresarial que basa as relacións comerciais na amenaza permanente e no abuso de poder de negociación. É unha pena, declarou Santalla, que despois de producir unha das mellores leites de Europa, a única obsesión da industria sea envasala nun brick e malvendela á distribución. Unha vez coñecidos os datos de prezos medios de leite pagados en agosto, cumpliuse as previsións de UPA de que as cotizacións se manterían a niveis do mes de xuño, entre 0,317 e 0,318 euros litro, mentres que os nosos principais competidores seguen recuperando prezos, Alemania e Francia, con un 0,36 euros litro, e a media da Unión Europea a 0,343 euros litro. Segundo UPA, os indicadores de mercado están no seu mellor momento. Dase unha forte demanda de leite en polvo e mantequilla nos mercados internacionais, con Rusia e China á cabeza. Tamén Nova Zelanda, Australia e Estados Unidos están en prezos comparativamente máis altos se analizamos o seu histórico. Observando a evolución da produción de leite en Europa, observamos aumentos en Francia, un 8%, en Alemania, un 3%, en Irlanda un 11% e en Reino Unido un 3%, mentres que en España o crecemento non chega ao 1%, manténdonos nunha lamentable situación como país máis deficitario de toda a Unión Europea.
UPA insiste nas malas prácticas dunha industria que non pretende alcanzar acordos co sector e que usa o engano na negociación como unha forma habitual de traballar, incapaz de facer fronte ás ofertas foráneas e de estar á altura do que require un sector con previsións de futuro. UPA pideu tamén ao Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Marino que tome medidas ante unha agresión que non ten precedentes. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. A xornada do sábado virá marcada pola presenza dun anticiclón no norte de Europa e dunha borrasca sobre o Atlántico, entre Azores e Portugal, quedando Galicia máis no lado das altas presións. Deste xeito teremos intervalos de nubes de tipo medio e alto que tenderán a disminuir ata quedar o ceo pouco anubrado en xeral pola tarde. As temperaturas estarán un día máis en valores moi por riba do normal para a época do ano. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur durante a mañá e de dirección variable pola tarde. A xornada do domingo quedará marcada pola clara influencia anticiclónica. Desta forma veremos os ceos en xeral pouco anubrados ou despexados, con algunha nube de evolución nas zonas de montaña pola tarde. As temperaturas non terán cambios significativos, polo que a sensación de calor continuará a ser a nota predominante da xornada. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. A combinación gañadora no sorteo da primitiva de onte xoves foi a formada polos números 7, 27, 29, 31, 37 e 47, complementario 24 e reintegro 7. E o número gañador no sorteo da 11 de onte xoves foi o 68.176, 68176. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, Centro Comercial Aberto. A día de hoxe, que é o último día do mes de setembro, os traballadores globalmente se lles adeuda 3 meses de salarios e a paga este de xullo, que ao final é unha mensualidade, son 4 meses. A gran maioría. E a 3 persoas, ademais, se lles adeuda 7 meses de salario e ainda están traballando. A esperada e anhelada reforma do Centro Educativo Pérez Biondi deu onte un novo paso gracias á reunión que mantiveron representantes do Goberno con membros e técnicos das Consellerías de Educación e Urbanismo. O Grupo Municipal Socialista reclama ao alcalde José López que asuma o seu papel de rexedor municipal e execute a ocupación dos terreos necesarios para rematar a obra das beirarrúas da Sagrada Codeseda. Este domingo, día 2 de outubro, co gallo da inauguración do curso da Escola de Arte que se Tendre do Concello da Estrada, vai haber un concerto nos xardíns municipais, concerto de compañía Pes de Lán.